Desde o Bloque Nacionalista Galego temos que demandarlle ao Partido Popular de Vigo que se aclare dunha vez e deixe de xogar a confusión en relación ao proxecto de nova autovía. Por unha banda, o PP de Vigo di, coa boca pequena, rexeitar o proxecto de nova A52, pero ao tempo, semana sí e semana tamén, o mesmo Partido Popular urxe ao goberno de Abel Caballero a aprobar definitivamente o novo plan xeral do que nace e se inclúe o trazado da autovía que tronzará a parroquia de Bembrive e que coa súa conexión en Baruxáns vai ser tamén condición de posibilidade para o desenvolvemento doutro macrovial innecesario como é a PO010 cun impacto brutal en parroquias como Beade. É absolutamente incomprensible que o PP diga que o Ministerio debe retirar o proxecto de A52, pero que o tempo demande con entusiasmo un pexón no que se manterían as graves afeccións que motivan o masivo rexeitamento veciñal en Bembrive a esta infraestructura. Neste sentido, temos que lembrar que o trazado da A52 en Vigo conta xa de maneira aberta coa beizón do Partido Popular na Xunta de Galiza que deu o seu ok sen reparos nos informes emitidos pola Axencia de Infraestructuras e da Dirección Xeral de Urbanismo ao novo pexón de Vigo. Un pexón que até o momento só contou co voto en contra do Bloque Nacionalista Galego. Non é hora de xogos oportunistas nin de imposturas. Non se pode permitir que se lle tome o pelo á veciñanza de Bembrive e de Vigo. O Partido Popular ten que aclarar a súa posición e por iso desde o BNG lle exiximos que diga desde xa de maneira clara se van votar a prol ou en contra do novo pexón se se mantén nel a A52 e a PO010. Na vida, a coherencia é un aspecto moi importante, pero en política é un elemento absolutamente imprescindível.